Ana Peleteiro e Adrián Ben, dous dos mellores atletas españois nos pasados campeonatos do mundo de atletismo de Doha, en Qatar, serán a imaxe da nova campaña da Xunta a favor da igualdade contra a violencia machista. Os dous atletas asinaron un contrato de patrocinio coa Administración Autonómica por un importe de uns 5.000 euros, polo que mostrarán nas redes sociais o seu apoio a esta campaña e exhibirán o logo da mesma nas súas prendas deportivas de adestramento e competición, sempre que sexa compatible cos seus patrocinadores principais. Creo que é moi importante que se apoien campañas como estas, que se una o deporte é un tema como é a violencia de xénero, que se defenda a igualdade entre os homens e as mulleres. Creo que o feito de que estemos hoxe, Adrián e eu aquí, representando o atletismo, é algo moi importante, ademais de bonito, porque, como eu sempre digo e defendo, o atletismo é un deporte super igualitario, ninguén é máis que ninguén, un home non gana máis que unha muller, todo vai depender dos teus méritos, da túa forma de ser. Darlle as gracias á Xunta por este apoio tan grande, porque para min tamén alguén tan novo é algo que se necesita moito. Creo que a igualdade, máis que debería un dereito, debería ser un deber. O presidente da Xunta agradeceu aos dos deportistas a súa participación nesta campaña, que segundo el servirá para tratar de erradicar a violencia machista. A loita contra a violencia machista é unha loita que se ten que basear no consenso. Que mellor que escoller a dúas persoas que son referentes sociais para que eles falen por nós e que falen por todos e que poñendo esa camiseta de Galicia e España nos campeonatos de Europa, nos campeonatos do mundo, pois cando os vexamos pois persoas que están comprometidas coa igualdade en Galicia, coa erradicación do machismo en Galicia e en definitiva que están comprometidas con Galicia.